Moi boas, douvos a benvida á Santa Campaña, un videopodcast onde un grupo de xente maja máis eu vivimos aventuras a través de Dungeons and Dragons. Eu son Sexo, vou ser o voso máster hoxe e esta é a nosa mesa. Ola, eu son Aloy, unha druida llallada tranquila e coñece os secretos do bosque mellor que ninguén. Que pasa? Eu son... No. Hola. Eu son Sorry Payne, un monxe humano que resolve os problemas con lavazadas. Eu son Isa, vou interpretar a Dunishi, un elfo noble e malcriado que decidiu ser aventureiro de forma completamente egoísta. Ademais, completando a nosa mesa de hoxe, temos unha convidada que aínda nos costa creer que aceptase a nosa chamada. Temos toda unha actriz referente do audiovisual galego, ganadora do Premio María Casares de Teatro, neta de Fraga na ficción, creo, solo, e voz de moitos dos nosos debuxos e películas favoritas en galego. Temos hoxe connosco a Lidia Veiga. Ola, moi boas, que tal? Eu sou Lidia Veiga e hoxe vou facer de Wichita, que vai ser pois unha bruxa que non era de Kansas, sino de Cangas probablemente, e que é moi caótica, pero que ten un corazón moi bo e que lle gusta manipular probablemente algún issue, trauma da infancia. Pois con esta mesa comezamos a nosa aventura de hoxe. O continente é un continente pequeno, un continente tan pequeno que hasta dá ternura chamarlle continente. Está bloqueado completamente por terra, por montañas tan altas que se din que son inescalables, e por mar rodeado de mares perigosos e de criaturas que só viven nas lendas que evitan a exploración marina. Por lo tanto, este pequeno continente no que a nosa aventura pasa está completamente illado do resto do mundo. O continente, desde hai uns 30 anos, está gobernado por un imperio que goberna con man de ferro. É un imperio que se cree xusto, pero é extremadamente burocrático, donde ata a profesión de aventureiro está regulada. É por eso que os nosos aventureiros de hoxe, de cor societario, están enlistados ao gremio de aventureiros para poder levar a cabo o seu afán de aventuras sin incurrir na ira do imperio. A nosa historia de hoxe empeza onde empezan todas as boas historias, que é na taberna de Perniñas. Os nosos aventureiros acaban de completar un dos seus primeiros encargos, están tomándose un pequeno descanso con churrasco e cervexa e están a piques de embarcarse na súa seguinte aventura. Decor societario. Estades na taberna de Perniñas. A taberna de Perniñas é unha taberna non moi grande, feita de madeira que se cae a cachos, que xa vendo desde fora, sabedes a que cheira a esa madeira empapada de anos e anos de cervexa sin limpar caéndolle dentro. O ambiente é relaxado, hai apenas un par de grupos máis de aventureiros dentro, e o que non vedes por ningún lado é a Perniñas. A única pista que vos dá de que hai alguén dentro da taberna atendendo son dúas puntas de orellas verdes que sobresalen de detrás da barra. Bueno, rapaces, que? Hai que pedir outra. Misión ou roza de cerveza? Hai que... No, eu sabedes que eu o de beber non o levo moi ben, non me gusta. Entón, penso que temos que empezar xa coa seguinte misión, se vos parece, porque isto nos juntamos e perder o tempo nunha taberna non me parece un eixo. Pero a última foi unha movida. Vamos a barra a preguntar quen está ali atendendo. Pois eu prefiro esperar aquí. Procede de ir vos se queredes. Veña, eu. Acercaste a barra e ves acercaste por encima para poder ver quen hai. Ves un pequeno goblin de color verde, grandes orellas puntiagudas, que é o único que sobresale da barra, que está lendo con fruición un libro de cócteles. Mira a arrimarte cando a tua sombra dá. Sí. Non fresco. Hola, señor Goblin. Que cócteles preparas? Señor Goblin, no surso para usted. Puto xurxo. ¿Cómo? ¿Qué? Mi madre una santa.
Xurxo, que tipo de cóctel estés? Ah, este non sei facer ningún. Pues nada, Si queres come cervexa. 3 cervezas e unha hoja. Con gas ou sin gas? Con, Con gas. colle, bota agua da tina, colle unha pasiña, Agua con gas. daches 3 cervexas. Que queres? Estamos intercambiando ben estes servicios por cartos. Eu non pago ata final do... Como vos das chamades? rondas. Que vos apunto. de corsasitario. Apunta nada. Algo de picar. Unhas aceituniñas. Por exemplo. Aquí Cocktails chamáis, non hai. aquí chamáis olivas. Olivas. Carai. Aloi, non ibas a pedir, ibas a ver se había unha misión, creo. Disculpa por el que encho deja así, pero por favor. É verdade que é ver cerveza me descentro. Xa que estou aquí, Xurxo, sabes se é unha misión. Pero onde está Perniñas? Perniñas está encargándose da franquicia en outros sitios ahora mismo. Vale, Carai, con Perniñas. Oh, flipas. non me montado. Hai franquicias en todo o continente. Aparte flipades o que corre para non ter pernas, Como se desplaza? Ten dúas patas de pau. Sin rodillas, entón vai así como... Como Robocop. No, Robocop tiña rodillas. Tamén é verdade. Estaba pensando en Pero nombre Xurxo, mal. céntrate. Que? Xa te diga cervexa, Que hai unha misión. Pero a misión... Bueno, coño, o tablón de fora. Estou cansado de traballar como antes. Bueno, pues nada, tomamos aquí a birra y luego vamos tranquilamente a buscarlo. Perdona, Xurxo, verdad? Xurxo, era. Xurxo. Eh, Conxe. o tablón está na porta. Na porta. Aquí ao lado, non? Literal. Vale. Non ten pérdida. Vou eu un momento, se vos parece, porque estamos aquí, estáis perdendo un pouco o tempo, con todo o respeto. Pon en grande, tablón de aventuras. Tablón de aventuras, vale. Porque está fora. Porque é mítico que estén as cousas fora, os tablós dentro non suelen estar. Por fin, alguén que me entiende. Vale, E se cerramos, como te colles aventuras? ir rematando as... Y me rematamos a Ir rematando as birras e vou a botarlle o mollo, vale? Vale. E vou a... Sales afuera, efectivamente hai un tablón grande Ujú. que pon tablón de aventuras que está enganosamente vacío. Guapísimo, ser aventureiro está guapísimo. Hai unha única que queda aí pendurada. Debe ser a broza que ninguén quixo xa. Ujú. Búscase can. No, que vale. Les a vila de Vila Abaixo busca aventureiro que averigüe por que cada domingo ás 12 do mediodía un cidadán se volve de pedra. Wow. Cada domingo ás 12 do mediodía. E hoxe estamos a... Estamos a venres. A verles. Bueno, pois temos uns días. Volvo para dentro. Compañeiras, compañeiros. Sí. Penso que temos unha misión, hai unha sola. Non sei se hai que coller do tablón para quitala porque xa temos. Non entendo que sí, non sei quen paga Sabes que tampouco. Casi mellor. Vale, bueno, Pero sabes que paga porque non acabaste de ler. Claro, un momento, vou coller que non sei exactamente, pero digo, pois é unha movida ir a Vila de Abaixo e coller, non sei. Cando sales, estás vendo como ven un grupo de 3 goblins aventureiros bulindo a collela. Dache tempo, se irás rápido. Que me corra, macho. Non, pero non esperes. Vale, eu podo facerlles Podes non empregar, sí. un... Bueno, non vou a poñerme violento porque eu son un tiro de paz. Claro. Non pasa nada. Disculpa de goblins, por alá tedes... estamos chamando a esa señora dali da porta con cubo e a... Tira un engano. E como tiro Un dado De de 20, 20. iso me de enganar. Non. Mais o que teñades en engano. Na de Deception aí. Deception. Mais 2. Un outro. 11. Míranche suspicaces. Gíranse buscando a señora Eu aproveito e collo a... e cando se giran, Pero que señora, non hai ninguna. Equivoqueime, igual estaban buscando outros goblins. Disculpade, igual para dentro. "Ai, non quedan misións", escoitas mentre ti volves para dentro co papel. A ver, que? Teño. Conta. Aquí pon
Ten que ir a Vila do Baixo, que os domingos un aldeano así random convértese en pedra. E pagan Pagan 5 monedas de ouro. 5 monedas de euro. A ver. É random ou é sempre o mesmo aldeano? Rollo, convertes en pedra 20 minutos e logo volve a ser el. Eu soy o mismo que a ti, teño un papel. No, no, no. Bueno, igual hai espérate. unha cláusula. No, poñía que cada vez é un diferente. Se non- Ah, vale. Pode ser. Pero é permanente, entendo. Non é rollo de Queda momentáneo. para sempre. O mellor ir ali e preguntarlle a alguén en aldea. É que eso é como unha movida, porque existe a posibilidade de que nos convertamos en pedra. A Que miña non é. proposta é se empezamos a falsificar aventuras, poñémola no tabuleiro e empezamos a facer que circule o rollo de estes rapaces son uns hachas, non paran de facer cousas. Pero non ten sentido, porque os tipos iso no tabuleiro para que colla outro grupo de aventureiros. Claro, pero nos chegamos antes. E que Empezamos a temos acumularlas. moitos papeles. Levamos unha carpeta, así. E deixámola diante da xente. O sea, que gañamos con eso exactamente? Que a xente fale. E así, pouco a pouco, van deixar de poñer as cousas no tabuleiro, van recorrer directamente a nós. Coñecedesme de fai un pouco bastante. Sabedes que unha das cousas que máis me molesta é perder o tempo. Estades aí coas birras, soltando ideas que non son ir á misión que nos toca. Eu son un home de paz. E non teño problema con ninguén, pero invito vos a que procedamos coas nosas... Eu quero ir para a Vila de Abaixo. Vale, pois sí, a Vila de Abaixo. E se alguén acaba convertido en pedra, pois non é problema meu. A mí parece moi boa idea. Eu non vou ser quen que non che diga, eu xa estou tranquila. Eu estou en que non vamos a converternos en pedra. Por unha cuestión de probabilidades, non. Eso. Vale. Movémolo cu Tens que estar empadronado para convertirte en pedra, crees? Teño unha... Ou simplemente estar. Teño unha intuición. E ímos ali. Claro, claro. Teño unha intuición de que vai sair todo ben. Bueno, pois vamos. Vamos. E quen paga isto? Eu papelada. Non, sabemos, somos un grupo. Deixademe a min, sí? Seguro? Sí, tranquilamente. Que pasa, tío? ¡Hala! Que tal, como ¿Por qué estás? me estás mirando así? Porque quero vir pagarche a... Ah, vale, é ¿Ves? unha peza de plata. Eh? Unha peza de plata. Unha peza de plata. Uh. Unha peza de plata. Eu creo que acabas de decir que é gratis, non? Non podo utilizar unha movida. Vale. É que dixes. Ves? Eu tiña toda a razón do mundo. Joder, Cristal. Pois, señor Crachi, moitas gracias por invitarnos. Madre mía, nada a usted por vir. Foi un placer. Disfruta Grandísimo. do Veña. Adiós. Chao. Que, parache, guai. Perfecto, gracias. Nada, tíos. A seguinte pagades vos. Vale. Pues nada, vamos. Abandonades as perniñas. Estades na zona do campamento de aventureiros. Este campamento onde se consultan os aventureiros de todo o mundo, do continente, vaya, para convivir, vivir aventuras e demais. Os aventureiros e demais teñen, pois, filiales en cada cidade, pero este é o núcleo, non? Un pouco a base, e donde, sobre todo, os aventureiros máis novatos, como sedes vos, comezan as súas andaias. Tedes o mapa ante vos. O campamento de aventureiros está cerca da vila de Amedio. É unha vila que se chama así porque está a medio camiño de todo. Joder, que originales Estamos están poniendo aquí. yo nombre aos sitios, eh? Tamén sabedes que vila arriba e vila abaixo, vaya, hacia a vila que tedes que ir, adéntrase casi no límite do continente, tirando cara ás montañas do leste. É sobre un día e medio de viaxe cara ao leste dende onde vos retopades. Vamos pillaos. A vosa mochila de aventureiros ten pertrechos suficientes como para vivir esta aventura. Contades con comida e bebida para varios días, contades con vosos sacos de dormir, as vosas tendas de campaña. Non hai nada que vos impida comezar esta aventura. E que hora é agora mesmo? Estamos pola mañá, mediodía, vermelle. Era para saber se Vernos vamos mañá. Que vos parece si para aforrar un pouco de tempo me convirto nun animal o suficientemente grande e rápido para levarvos a todos na lomba? Un elefante. Pero rápido, moi rápido. Rápido, non é rápido iso. non é. Un elefante ten que ser máis rápido. Bueno, non vou entrar en... Pero nun dragón, por exemplo, Vale. vamos voando. Chegamos antes.
Sí, pero sabes que eso está fuera das túas habilidades. Un cabalo, Ok. sin embargo, Ah, é verdade. É un elefante, non? Pero un cabalo colle Un dos cabalo non cabe. personaxes moito. Bueno, canto me dices? Eu Son pequena, Eu por medio. Medio, pequena. pequena. Eu diría que non me lembro. Alta? estatura media. Estatura media, sí. Bueno, pues me convierto en un cabalo grande. Con alforjas, Eh, se pode ser? igual me estou flipando, pero penso que eu coas miñas capacidades de monxe entrenado nas montañas podo seguir o cabalo correndo. Sí, vale. Eu non correo no cabalo. Muy Sí, ben. pero as fugas do cabalo caben. Sí, Sí, ¿no? Sí. Perfecto. Ya está, cabalo. muy ben. Vedes como a vosa compañera se transforma en un cabalo. Como é o teu cabalo? Como eres ti de cabalo, vaya? Pues, así un cabalo grande. O máis grande posible. Non sei canto pide un cabalo normal, pero bueno. Negro, cos ollos claros e unha melena de cabalo. Wow. Muy ben. Loira, por exemplo. Vedes o cabalo que nos acaba de describir. Néjara. Estás flipando, ¿eh? Que guapo este cabalo, non? Puedo ser o cabalo que me dé a gana. Que guai faz, increíble. Seguro que non nos asaltan. Pasamos Sí, desapercibidos. desapercibidos. Sempre van a pensar que non temos cartas. Convidan vos, vedes como o cabalo fai o gesto para que montedes. Sodes pequenas as dúas. Bueno, ti non, ti No, non, persoa non son- normal. Sí. Ti son Asumo o elfo. rol de coller as riendas eu, non? Porque Claro, claro, o que este- ven sendo facer cousas non No. se apetece. Non te rendas, ela é o cabalo, o sea, ela sigue sendo ela. Claro, non fai falta que me... Agarrámonos á crin E e xa pode está. falar cando é un cabalo? Pode. Ah, que guai. Moi ben, pois nada, imos, non? Veña. Veña. Vamos. Muy ben. E vedes como esta emprende ese galope mentras o vosso compañeiro Choricén vai mantendo o ritmo á carreira. Avanzades a unha velocidade maior que se... Vou ver, dalle, sigue, non hai fallo. Veo. Que ves? Unha cousa, Que cousiña é unha cousiña verde. verde. Sí. Estamos Verde. pasando polo monte, podría ser calquera cousa. Ah, averigua, de iso vai o xogo. Non sei. Este castiñeiro de aquí do lado. Sí, En serio? sí que era ese. Joder, eliges súper ben, Genial. A verdade é que era un bo castilleiro, por iso tamén atrae a mirada. Deixade de falar que me distraedes. Perdón. Queres xogar? No. Quero conducir. O de facer dúas cousas ao mesmo tempo non leva ben. Lógico. Perderíamos a beber, a merendar. Eu estou ben. Queres xogar? No, Se chega a cabrearme un pouco, non? O concepto de que esta persona poida, coa súa paciencia, ir ao mesmo ritmo con cabalo. É como... É pola súa paciencia, eu diría que é porque Son está superbons. chetado. son Diría- supermonxe. Diría que este tipo mete unha hostia como panes, eu creo que por iso. Eu son como un monxe que sabe artes marciais e vaya, o sea, super fuerte. a fuego. É Son Goku. É como Son Goku. Wow. Ya ves. Non tanto como Son Goku. No. Boa referencia. Está falando a envidia. Sí, déjame. Ai, Moi ben. Ides Falta avanzando. moito. Pois falta, sí. Ides avanzando a través da deixades atrás a vila, deixades atrás cada vez máis atrás a medio e medio campamento de aventureiros, cada vez ides adentrando máis no rural. Ao principio é un rural calmo, tranquilo, de granxas e prados e vacas pacendo, pero pouco a pouco empezas a tornar un rural un pouco máis salvaxe. Empezan a medrar os bosques, empezan a reducirse a calidad dos camiños, o vosso ritmo empeza a ser un pouco máis lento pola dificultade do terreno e pouco a pouco a presenza ominosa da gran montaña, esas montañas consideradas inescalables, empeza a facerse máis presente para vos. Empeza tamén a refrescar un pouco e o camiño non ten moita perda porque é simplemente seguir o río arriba. Que facemos? Seguimos? Paramos? Como ides? Está empezando a anoitecer. Bueno, leva de estar casi pues, ese mediodía de avance. igual era ben facer un pouco. Sí, non? Me gusta as pernas necesito. Ok, podemos. Hai algún edificio ou algo perto ou é todo
Tira unha supervivencia. 2. Montado a cabalo e intentando non caerte mentras mantes a tua pose de tío guai, costache atopar nada que sea feito polo home nesta zona. Pois nada. Podes convertirte nunha tenda de campaña ou son en cabalo. Pero temos, penso Podo- que temos, penso que temos tenda. Eu creo que Temos. podo, A mellor tamén lle cun día descansar, eu creo non que sei podes como é. montarte un campamento guapo. A serio? Sí. Ti podes transformarte en Un par de campamento. tendas. No, me... Está flipando. Podo montar un campamento guapo. Ah, vale. Sí. Vale, eu, pues eu podo aportar o que ven sendo a parte da chamusquería, non? O lume. Adiós. Alguén te quere cazar algo para comer. Eu Podo teño. meditar. Sí, Eu puede teño unha conexión especial coa natureza no sentido de que Te la suda, non? Estás no teu, estás no teu voume momento. tumbar ata mañán non me vedes. Esta tía porque está no grupo de aventureiros. Ese é un tío, Sí, Bueno, tío, en pronombre. sí, Hai que... sí, sí. dame igual. Supoño que descubriremos no momento preciso como cando ti te Que sí, transformas en cabalo. que monto un... Sí, ¿no? Que monto un campamento. Bueno, pois eu poño aquí o lume, entonces vou Eu a... póñome a un lado agarrando algo que aparentemente de axudar, pero non axuda moito, en plan de pois unha vara así ou algo así. Estou axudando. Está trayendo as súas cousas naturales. Bueno, pois vámoslo deixar tranquilo. Eu Está vou a ocupado. sentarme arriba dunha roca a meditar. El Que tampouco tampouco axuda, axuda. pero como é o rollo místico, pois ninguén critica. Pero compramos o personaje totalmente. O sea, é a Mm. súa cousa estar meditando. Saberedes que isto... Traballe demasiado para esta panda de pregados. Nada, nada. Ti Xa. concéntrate. Casi mentre nos podamos usar o cabalo e el poida vir detrás, está todo ben. O problema é cando teñamos que subir a él. Deixa que medite e que faga as súas cousas. E pon a vez que entendémonos, non? Sí. Claro. Atopamos unha zona para acampar tranquila cerca dun pequeno remanso do río, rodeado de montañas altas, unhas pequenas paredes verticales da montaña que vos poden dar un agocho. Vedes como o río se mete lixeiramente por unha coviña e parece un sitio tranquilo e apacible para pasar a noite para o campamento. Non, aí nesa zona. Se queres entrar na cova, a cova está aí para vos. Vedes como iso, Choripain sube a unha das pedras a meditar tranquilamente, mentras Dunishi fai como que axuda e as dúas estades vos a encargar da montaxe do campamento. Vale, o lume está. Está. Ok, lume check. As tendas están. Moi ben. De papar, que? Avisa algún dos teus animales, non? Que? Pa chamuscalo, digo. Habrá que cenar. Home, Non temos nada nos... Sí, tiñamos víveres. Pois sí, saco que teñamos na... A mí No, gusta a carne fresca. Xa volvemos a empezar con esta... A conserva non no. A conserva por si acaso. Se podemos pillar algún conexo e chamuscalo, pois perfecto. Eu non vou sair a cazar algo Pero non agora. nos podes chamar, ti non estás conectada ca naturaleza. Non estou conectada coa natureza desa maneira. Estou conectada coa natureza no sentido de que de vez en cando está ben sair do mundanal ruido. Xa sabes. Este puto hippie este tipo, tío. cansa. Vou vos dicir algo, xa temos comida no rollo, non hai que buscar máis comida. Estades moi malcriadas nese sentido, Hai que aproveitar o que xa temos. E agora eu, sin Vale. falar con ninguén, levántome da roca, vou ata onde está algo, me dou mano así na agua e saco un peixe. Tira unha supervivencia. Ves? Practicidade. 14, Mais o que teñes a supervivencia. 2. Efectivamente, ves como este señor, sin mediar palabra, entra na auga, quedase como meditando durante un par de segundos e ¡popa! E ten unha trucha. Este é o tipo de persona que necesitamos. Totalmente. ¿Dónde está? ¿Quieres lo crudo o cocinado? Non, cociñado. Ala, pavos. Cociñalo ti, ¿no? Meto o pau, sí, efectivamente. Doi un par de voltas. Non moi pasado, non? Así chamuscado por fora. Eu non vou fer. Como que non vas cenar? Non Tío, vou fer. acabas de percorrer non sei cantos kilómetros correndo, terás que meter algo ao corpo. Coa meditación é suficiente. Fai unha salvación de constitución. Iso que tira un 20. Tira o de 20. Mentre está facendo eso, escoitas. Topa con todo. Seguro que non queres, non? Conviene a mí. Bueno, a ver un poquinho, igual así que Sí? me fai falta. Gracias. E ti que?
Ti destos xe non papas, xa te digo. Tú comes lo que te eches ti, ¿eh? Conservas. Eu estou perfectamente de acordo con iso. Dame igual. Non me gusta o peixe. Pues máis para nós. No, bueno, Que é un Para vos. calzo. hombre, claro. Un poquinho. Ai, agora sí. Sí, é que Ai. ainda temos que correr un pouco máis mañá, non? Vale, como peixe. Cenades. Ten unhas tendencias a convertir as cousas en outras cousas que non son. É increíble. Cuidado detrás. Disfrutades desa troita recién pescada polo vosso compañeiro Choripine con 0 unidades de esforzo. Ben, Pero moita inteligencia emocional. Moita inteligencia. E estáis a lumbre que proveeu a vosa compañeira Wichita, disfrutando das tendas que puso Aloy, e encantados coa compañía e a presencia de Luigi. Distinto. O aroma da troita parece que atrouxo a uns compañeiros non deseados. Toma diversión. E notades como varios lobos se empezan a acercar cara a vos. Bueno, Carai, que ben a carne fresca, Que ben cear fresco. Tal, verdade? Está ben. bueno. É case como se este fose o punto. É case como se non tivésemos que estar facendo cousas simplemente porque sería máis cómodo. Yes! Se podes estar un pouco máis caladinho, agradeceríamos, porque así non se acercan directamente a papar. Se nos acercan directamente a paparnos, son parvos os lobos agora, están aí eulindo e din, vou para a dirección contraria. Podes enseñar un ejercicio de meditación a esta persona, sí? Eu non necesito un exercicio de meditación. No, ti eres perfecto, vale. Nada, eu vou a comentar que eu podo aí botarlle unha paralada cos lobos se queredes e convencelos de que o olor deste pescado ven de outro sitio non de aquí. Por exemplo, non? Vedes como se acercan 3 lobos ao outro lado do liño e están casi xa encima de vos mentre estás mantendo esta conversa. Os lobos están claramente esfameados, vedes que se lle notan as costillas, non son lobos ben mantidos, as súas babas salivando e se empezan a enseñar as encías en actitude amenazante. Boto yo por un lado. Eu podo falar con eles, non? Sí, non? Podes ir para falar con eles. Teño vos para falar con eles? No. No. Non sei nada disso, pero tío mío sí. Que sí, Por lo menos estamos intentando solucionar unha situación, vale? É unha solución que ten unha orixe tamén. Falamos. Falo con eles. Fala con eles, Sí. sí. Se non funciona, eu intento... No, invito vos a tomar algo tranquilo. Moi ben, vedes como Aloy se achega con xuras e agora que con xuras os seus gruñidos empezan a resonar como palabras na tua mente. Empezas a explicar, que fame, a esta parte ni podo comer eso, ou comemos a eles. Ofrece yo un pouco de peixe. Non queda. Nunca, No. cosas espillas. Temos moita fame, máis que eso. Danos a un deles. A pequeniña vale. E se lle ofreces a Unixe, eu creo que nos saliría ben a todos. Estaba pensando. ¿No? Sí. De que... De matala xa a ¿No? 20 minutos de coñecela. levándome eu, poño mediante deles entre os lobos e os compañeiros e solto un Word of Radiance. Ok, vedes que o voso monxe cansou de agardar, achégase hacia os lobos, Nos dou moita chance a que solucionaran. Total, non sei Sinceramente. como pensar. concéntrase Que prisa, tío. e unha pequena explosión lumínica sale del queimando os lobos máis cercanos. Antes de tirar o dano. Pero que clase de problema tes ti con O dano, a natureza? o dado do dano. Demasiado agresivo, eu podría ter utilizado aí. Con 12, non sei que modo. Sigue pa dereita. Sí. Un A, range, 5 Sigue pa pasos. dereita. Me pon aí un dado de... Dado? Non pasa nada, mira, xugo aquí. Moi ben.
O sea, que aniquilou, o sea, chamuscou a uns cuantos, pero outros que quedaron ainda vivos. Sí. Solo os chamuscou lixeiramente. Sobre o dano. A mí encanta a túa contradición, non? Na Tira, vida, en un dado de general. 6. Un de 6. É o normal. O normal. Que normativo é. Un 3. Vale, vedes como dous dos lobos son lixeiramente chamuscados. 25, cantos son? Hai 3. 3. Queda un. Vamos a tirar todas iniciativas ahora. Tira o dado 20 8. e suma yo que se poña a iniciativa. 4. 8 máis 4. 21. 21. Non, el. 21 eu. Eu 6. Choripine. 6. 6. Vale, entón temos a bichita que vai despois. A Loiro, Nishi, e vamos a os lobos. Os lobos van de outros. Moi ben, Choripine, ti xa acabas de actuar, acabas de explotar con esa luz que queimas a dous dos tres lobos, desencadenando un combate que a Loi estaba intentando evitar. Wichita, tomas. Antes de actuar, quero comentarche unha cousa desde a miña máxima tranquilidade, vale? Mhm. E é que ti non podes coller, defender a meditación absoluta e de repente chamuscar a dous lobos porque sí. Ao mellor estaba ben para olalo antes, non sabes, antes de matar a dous animales sin motivo ningún. Vale. Eu dende onde estou digo, ti podes facer o que queiras! Podes facer o que queiras! Bueno, despois deste momento, tranquilamente eu tamén chego a dicir que vou solucionar isto por todos, vale? Vou a sugestionar o lobo que queda. Para sugestionar necesitan falar outro idioma, estos son animales. Pero teño aquí a amenda, non? Non se vale esa traducción. Non me vale esa traducción. Pero ela pode dicirme como se sustenta. No. Pero por que non podo sugestionalos mandándolles... Pues prestidigito, prestidigito. E que prestidigio. Prestidigito, de repente, a un lobo perdido desta camada que está do outro lado do río, vale, moito máis alá, quizás a mellor a 4 kilómetros, que acaban de atacalo, entonces o que escoitan eles é o sonido dos lamentos deste lobo. E evidentemente, pues, estas personas como estos animales, pues, prefieren mil veces antes axudar a unha camada que comernos. Ok. Vedes como Wichita empeza a conxurar e sin saber se é producido polo seu conxuro ou non, pasados un par de segundos, escoitades a procedentes da lexanía ou veos do que parece un lobo en perigo. Os lobos levantan as orellas. Sí. Os lobos levantan as orellas curiosos co que está pasando e ti, que todavía tes o conxuro de falar con eles, escoitas como entre eles empezan a mirarse compañero en peligro, compañero en peligro, compañero en peligro e compañero en marchan peligro. correndo. Sabes que temporal, cando non atopen o compañeiro, pois pode que volvan, pero de momento parece que pasou o peligro. Deixa de lialas. Ahora vou contestar. Antes de Con actuar. calma, por favor, vou contestar. Pensad por un momento que se eu non tivera tomado a iniciativa, a situación da prestidigitación non se tería producido e ainda estaríamos aquí cos lobos. Polo tanto, No, igual, polo tanto, se me dixeras polo tanto, acabas de falar con eles, xa estaban na súa casa. esta é unha sabes. situación que eu xa tiña prevista. O carallo. O sea, estas dos personas hai que purgalas. O mellor hai que purgar os aguas. A mí non me das líos. Vega. Dormimos. Dormimos. É o punto. Ou arrancamos. Podemos arrancar. Tamén é unha opción, non? Eu non durmo. Hai que dormir, hai que dormir. A ver, hai que dormir, sí. Vale, dormimos. A mañá pola mañá acabamos o camiño. Moi ben. Ya está. Eu por si acaso quedo facendo guardia. Non me fío moito da miña prestidigitación. Quedo eu, que non vou dormir, tranquilos. Quedo aquí. Hai algo que te permita non dormir? A miña condición física extrema. Xa cansarás. En algún momento xa cansarás. Xa verás. Xa cansarás. Tengo que tirar. Quedaste ti de garda, Sí. invítalas a elas e el a como repartides esas dúas tiendas que hai? Eu con eles non durmo. Eu non vou dormir. Eu a tenda que vou só. Eu esta rama do árbol vexo perfecta por pasar a noite. Moi ben. Fai unha salvación de constitución, 20, non? Sí. 12 máis o que sumes na salvación de constitución, que ten que estar por aquí. Entendín salvación de máis 2. constitución. 14.
Que? Non. Estou escuitando todo, Sí, sí, sí. Vai pasando a noite, ora, mentres estás vixiando, fai unha tirada de percepción para ver. ¿Qué percibes? Claro. Pouco percibe. Estás intentando meditar, pero entre que o cansanzo fai algo de mella despois de todo o día correndo e que os ruidos da noite no bosque son especialmente mecedores, non és capaz de percibir moito perigo. De feito, a túa mirada quédase como pousada sobre o lombo de Wichita mentras sube e baixa a intervalos regulares cando ela estás adormida. E iso faiche entrar como unha especie de trance hipnótico que fai que ti tamén. Vale. Eso sí, quen te este mirando de costas non sabe que estás dormido. Ti estás todavía en toda posición de meditación. É como os cabalos. O que pasa é que quedastes roque na última parte da noite. Por sorte para vos, parece que os lobos ou atoparon onde comer ou quedaron asustados de vos e non volveron a molestaros para nada. Guay. Non confiaba en mí misma para nada. Amanece, despertas chea de rocío, ti tamén, as dúas descansadas dentro das vosas tendas. Que? Que? Vamos. Xa vos dixen, non? Que iba a funcionar, que non iban volver os lobos. E a ti escoiteite roncar, No, estaba desperto toda a noite e vixiando. Non hubo perigo ningún en toda a noite. É que estabas cantando a traviata do sono, non? No, ese é un sonido de meditación, é unha especialidade mongola da meditación que practico. Sí, xa vas ter problemas nasales. Pode ser. No, é un rollo que falo do agora, xa é unha cousa. Claro. Moi complicada, terías que practicar moito. Xa me enseñarás, estou deseando aprender. Bueno, Genial. Perfecto. Desmontades o campamento con presteza. Que me presteza. Ai. E dirixidesvos para continuar o vosso camiño. O Pero- vosso camiño agora é un pouco máis complexo. Xa non son campos abertos onde un cabalo ou o monxe podían correr con liberdade. Agora o vosso camiño pois é de parar, ter que subir pedras, en algún momento pois dar uns pequenos rodeos para non ter que facer escalada vertical. Empeza a ser un camiño un pouco máis incómodo. Incómodo ata como para preguntarvos por que carallo ninguén vai vivir en Vila Abaixo, aí no medio do monte, sin ter unha vía de servicio útil. Xa vira de abaixo, pero estamos subindo para arriba. Correcto. Está genial. É un Igual modelo. está nun val. A ver, igual é de lo que me chegades. O igual é irónico, o non ve, sabes? Xa, pues eso, non? Xa, pues non. Pode ser. Non sei. Continuades avanzando. A través destas montañas, cada vez o bosque é máis mesto, os únicos claros provocados por esas zonas de rocha. O clima é este clima primaveral que pola mañá antes frío va super encapado e cando empeza a dar a mediodía diste, ui, que me empeza a sobrar todo. E pouco a pouco avanzando, gracias ao apretón de onte, chegades en menos tempo do preciso ata Vila Abaixo. Vedes Vila Abaixo xa nun pequeno gran claro, como unha meseta dentro da escalada da montaña. Unha vila cuca, xeitosa, unhas ducias de casas, un pequeno muro de pedra, unha vila que podría ser perfectamente pois un fondo de pantalla cozy mentras sona Lofi de fondo e tomades un té. Non parece haber gardas custodiando a porta e o camiño está libre para vos. teño o papel aquí, Vale. non sei se hai dirección, toma Leti. Firmo alcalde da vila. Pois a ver a que é o concello, non? O concello. A falar co alcalde? Se firma o alcalde. Atopa, dobe, sí, sí. Vamos. Moi ben. Entrades na vila. É unha vila cuca, é unha vila pequena pero ben coidada. Vedes que os habitantes da vila tenlle cariño, tenlle amor. Hai na praza maior
unha gran fonte donde hai unhas esculturas espectaculares. Hai unhas esculturas hiperrealistas De pedra. de pedra. Ups. Parecen esculturas Pero costumbristas. veciño. Hai unha señora lavandeira, hai un señor que parece estar podando, hai, pues eso, hai varias esculturas, hai nenos correndo, hai moi ben traballadas, moi realistas, moi que se non tuvesedes o papel, pois diredes que bo artesano, pero tendo papel podes asumir o que está pasando aquí. Podemos notar cal é a primeira? Quero dicir, hai algunha que teña como máis musgo ou algo así arriba para saber cal é a Pois orde tira unha de transformación. 20. Ves que o colocaron como, están facendo como unha especie de espiral de Fibonacci e os máis centrales son como os máis antiguos e despois como van crecendo na espiral. De momento hai como unhas 6 estatuas. Según marcan os datos aquí, moita xente non vive, vai medio pueblo aquí. Para un segundo. Que hora é? Chegastes ao mediodía, se chegastes en un día completo de viaxe, Vale, de pero- día e media. Sábado, Foron as sí. 12 ou xa pasaron as 12? É sábado. Ai, sábado, vale. É sábado, tranquilos. Vamos con Ok, tempo. correcto. Isto é claramente esta peña implicada Sí, da que está organizando aquí. Isto non pode ser unha casualidade. Están colocadas de unha forma. Claro, pero entendemos que foron os propios veciños os que colocaron, porque se están convertíndose así de repente. Me pareceme tamén un pouco dramático que os veciños se poñan a colocar. Sí. E que Sí, fan porque iso entón, o sea, a xente xusto se convierte en pedra cando pasa cando polo está punto, formando unha espiral. Unha espiral. E si preguntamos, por exemplo, Claro, vamos a procurar co alcalde. A plaza, Un segundo. Igual, ir directamente ás institucións cando isto parece un rollo así turbio, eu falaría primeiro cun con unha xente. veciño, un taberneiro, un algo. Todo de acordo. Pero que nos vai pagar o alcalde. Pero non podemos ir Pero de igual hacha está por eso. no hallo, igual está. A min chégame mal isto. O que queirades. E si intento Os dois poderes. sugestionalas, ¿no? Intento sugestionalas para dicirlle que se nos contan a verdad toda, que don Anselmo vende as trinca hoxe pola noite.